O presidente da Deputación, acompañado por operarios, varios deputados e media dúcia de alcaldes da montaña, presentou en Pedrafita do Cebreiro o Plan de Vialidade Invernal 2024-2025. Un operativo formado por 112 traballadores e 64 máquinas para garantir a seguridade na rede de estradas provinciais, que supera os 4.200 kilómetros. A mitad deles aproximadamente superan os 600 metros de altura, por tanto, indica o esforzo que hai que facer desde a Deputación para atender a nosa rede de estradas. O operativo tamén inclúe a disposición de 420 toneladas de sal nos 12 silos cos que conta a entidade, dos que tamén se poderán abastecer os 67 concellos da provincia en caso de emerxencia ou fortes temporais. E unha boa medida do consumo de sal é o que tivemos no inverno pasado, que foi moi benévolo, ademais, non houve apenas neve, poucas incidencias por neve, si moitas por xeadas, operaron as 400 actuacións e nos consumimos máis de 800 toneladas de sal. Iso significa que os equipos teñen, sobre todo nas zonas altas, que é onde se produce estas heladas, sobre todo estas heladas fortes de montaña, que a veces non se vai de un día para outro, aí teñen un alto traballo de que facer estas empresas, sobre todo, como digo, desde a Fonsagrada, por Cervantes, por Navia, por Pedrafita hasta o Caurel. Basicamente é a zona máis fría da nosa provincia onde máis incidencias se produce. Neste plan de vialidade invernal, a Deputación conta con 8 empresas de conservación e mantemento que traballarán de forma coordinada cos medios da institución por cada zona nas que se divide a provincia. Ademais, poñerase a disposición das entidades locais os recursos necesarios, tanto humanos como técnicos, para que poidan afrontar as emerxencias meteorolóxicas que afecten as súas estradas municipais. Tomé Roca lembrou que a mellora da mobilidade é unha das liñas de actuación prioritarias da Deputación, tal e como se reflicte nos orzamentos de 2025. As partidas destinadas a estradas acadan os 27 millóns de euros, o 21% do total dos presupostos provinciais. Estes fondos servirán para obra nova, conservación, roza e actuacións do parque móvil en estradas provinciais e municipais.